O presidente da Fundación Provincial Banco de Alimentos e o responsable da ONG na cidade fixeron esta mañá un chamamento á cidadanía para que participen como voluntarios na campaña solidaria que se celebrará a finais de mes. Unhas datas significativas que, por acaso, están perto da Navidad, para facer unha chamada á xente para que done un pouco máis, que se lembre que nas etapas en que comeza esa especie de luxuria de compras, pois que hai xente que evidentemente ten moi marcado, moi limitada a súa capacidade de compra. Con esta acción preténdese dar solución ao desabastecemento actual do Almacén Pontevedrés, que reparte comida entre 32 entidades homologadas. É que a nosa idea é de que a xente, todas estas entidades, pois evidentemente se sintan reforzadas, que cando veñen aquí, evidentemente sexan capaces de ver algo máis que unhas estanterías baldeiras, e pensámoslas encher, si é que a xente sigue sendo como é, enormemente solidaria, e a través dos números dos voluntarios. A axuda chega a unhas 5.000 persoas con dificultades. Estamos recibindo de forma natural, como nalgún tempo nós fixemos o mesmo, xente que emigrou, e ora hai xente que está voltando dunha emigración que ao final non lles reportou nada, que son xente como xente de Venezuela, e que nótase tanto na cidade como nas pequenas vilas onde está o foco familiar daqueles que se foron nun momento dado. Estos están retornando e evidentemente retornan con moitísimas necesidades. As persoas interesadas en facerse voluntario poden cubrir un formulario colgado na web bancoalimentosvigo.org ou chamar o teléfono 986 865 301. O vindeiro 14 de novembro, a Fundación Banco de Alimentos presentará o personaxe público que actuará como embaixador na gran recollida solidaria e que este ano será pontevedrés.